A miña, digamos, a miña contribución á charla será basicamente, bueno, pois dar algúns datos de resultados de campos de ensaio que levamos facendo dentro do programa de transferencia tecnolóxica, non? Pero antes, bueno, quería comentar que entre as limitadas estrategias existentes para facer fronte a episodios de seca do millo, non? Ademais da mellora indicada por Enrique, non? Que ten que ver coa procura de híbridos tolerantes, o estrés non demasiado severo, por certo, ven utilizando xermoplasma autóctono exótico, bueno, pois está sendo obxecto de estudo, non aquí exactamente, pero sí, digamos, a nivel global, e esperemos que dé resultados pois a medio e longo prazo, non? Outras medidas que serán comentadas por Jorge, Adrián, Alfonso, supoño que serían medidas de manexo de cultivo que teñen que ver non coa reducción do impacto da seca sobre a produción, pero sí sobre a composición do que metemos no silo, non? Sobre a composición, digamos, da planta colleitada, que ten que ver con nivel de materia seca, con o que sea a acumulación de nitratos na parte inferior do talo, o valor enerxético da planta estresada, etc. É dicir, relativo, bueno, pois a minimizar o impacto na alimentación do gano, non? Como digo, bueno, pois se comentará posteriormente, non? Eu quería sinalar tamén, bueno, pois outro aspecto, digamos, neste contexto de estrategias, non? Pois serían as avantaxes das rotacións de cultivos, en concreto con cultivos de inverno, e preferentemente con leguminosas que elevan, digamos, a productividade da rotación, o cultivo de verán, sumando o rendemento do cultivo de inverno, non? O do cultivo de verán. E, polo tanto, exercendo un efecto tampón do posible efecto da seca sobre o cultivo de verán, non? E, ademais, bueno, equilibrando en algunha medida globalmente a relación enerxía-proteína das forraxes ensiladas na explotación, no conxunto, non? E despois, claro, o máis lóxico, non? Que sería dispoñer de reservas de auga para dar regas, en este caso non regas masivas, sino regas estratégicas en determinados momentos do cultivo, pois, ao redor da floración, no momento crítico, para diminuir o efecto da falta de precipitacións no seu caso, non? Entón, se trataría, digamos, de acumular excedentes de agua de chuvia en outono e inverno, en pequenas unidades, non demasiado costosas, para ser utilizadas en doses reducidas no entorno igual de 150 a 250 milímetros en total durante o verán, non? Entón, vou a pasar a compartir pantalla, toda a súa pantalla, compartir toda a pantalla, compartir. Minimizo o... E agora, se todo foi ben, sí, vai ser ben, sí. Se vería efectivamente. Ben. Ben, entón, comentaré os resultados de campos de ensaio que foron realizados na Galiza interior en explotacións colaboradoras para avaliar o efecto da rega nestas condicións, comparando a productividade e composición nutricional do cultivo do millo colleitado para ensilar na situación de rega versus non rega. Pero antes, bueno, farei unhas consideracións. Nun traballo realizado no CIAN, onde se obtivo información mediante entrevista directa a unhas 320 explotacións leiteiras galegas, digamos, bueno, pois fomos quen de tipificar, de agrupar en 5 grupos, vaya redundancia, as dietas consumidas polas vacas de leite nas explotacións de Galicia, non? E de estimar outros aspectos relacionados, non? Bueno, por este proceso de tipificación podemos estimar que aproximadamente os 2/3 do leite producido en Galiza proceden de dietas onde a forraxe de millo é o integrante máis importante, o integrante forraxeiro máis importante da ración, non? Que serían os tipos de dieta baseado casi exclusivamente con forraxe en silaxe de millo, e onde con ensilaxe de millo, pero onde a ensilaxe de erva ten tamén unha presencia relevante, non?
Se temos en conta que das aproximadamente casi 70.000 hectáreas de millo forraxeiro que se cultivan en Galiza, ¿no?, que representan un 60 e tantos % do total español, é prácticamente consumido todo en vacas de leite e está producido prácticamente todo en sequeiros, segundo as estatísticas, menos dun % se produce en rega, pois é evidente que a variación das condicións climáticas, é dicir, as precipitacións durante o cultivo, van ter unha importancia fundamental na determinación do rendemento, non? Os rexistros climáticos que temos en Mabegondo, bueno, en Pobra e Grollón tamén, aquí poño de Mabegondo, se nos fixamos aquí abaixo na precipitación acumulada anual nun período de 36 anos, creo, sabemos que aproximadamente nestas condicións de secanos húmedos, en outono e inverno se van a producir o 70% das precipitacións e en primavera-verán o 30% restante. E nos meses críticos, poñamos xullo-agosto, incluso, bueno, parte de setembro, únicamente se registra o 10% da precipitación anual, non? Observamos tamén que a tendencia a unha reducción das achegas hídricas de primavera-verán é un aumento en outono e inverno. O que se suma, pois, é unha marcada variabilidade interactual que podedes ver aquí na gráfica, onde hai anos, por exemplo, aquí no ano 2007, onde a precipitación foi moi escasa, do orden dos 700 milímetros, e ao ano seguinte a produción prácticamente se duplicou, que sería unha das características, non tanto a tendencia, se é con pendiente positiva ou pendiente máis ou menos próxima a cero, senón que eu remarcaría a variabilidade interanual das precipitacións, onde vamos ter épocas de marcados excedentes hídricos e épocas de marcados déficits hídricos. Bueno, como consecuencia, a produción de millo nos sequeiros húmedos de Mabegondo pois é sumamente variable. Aquí temos datos de 17 anos, e aquí podedes ver que en anos, pois, digamos, menos favorables, pois a produción nestes mesmos secanos, na mesma superficie, coa mesma fertilización, con xenotipos parecidos, bueno, pois nos vai oscilar entre as 10 toneladas, incluso algo menos, de materia seca por hectárea, e as 16, 17 toneladas por hectárea, non? Como consecuencia, digo, a produción é moi variable. Para intentar poñerle un valor monetario a esta variabilidade, pois ocurrírseme tomar a evolución do prezo do millo FOB, do Friambor, en USA, e a transformei en prezo por unidade de enerxía neta, considerando, pois, un kilo de millo aproximadamente, tal cual, co 13% de humedade, pois, unha unidade forraxeira leite, non? E entón, a media destes 5 últimos anos, creo que foron, vemos que de media o custo das 1000 UFLs pois serían 145 euros, movéndose nun rango entre 123 e 202, por certo, desgraciadamente, nos últimos meses, pois a alza, non? Entón, se poñemos xuntos dous gráficos anteriores, vamos a traducir esa variación que falábamos de máis menos 7 toneladas de materia seca por hectárea registrada nos sequeiros de Mabegondo e multiplicamos por 0,9 UFLs por kilo de materia seca e ese valor, non? Pois que sería de máis menos 6.000 UFLs por hectárea, basicamente multiplicado por ese valor de 140 euros por cada 1000 UFLs, pois nos dá unha variación do valor producido nesta superficie, nestas condicións de casi 1000 euros por hectárea, dependendo das condicións climáticas, non? Se queremos sensibilizar a alguén da importancia deste asunto, pois non temos máis que facer unha estimación, multiplicar este valor polas 60 e tantas mil, casi 70.000 hectáreas de millo forraxeiro en Galicia, e nos sae, pois, que, dependendo dos anos, a variación dese valor pode andar en torno aos 60 millóns de euros. O cal, bueno, pois é un tema moi serio
como todo o que ten que ver coa eficiencia na alimentación do gando en xeral, no gando vacún de leite en particular, onde o custo total de alimentación en Galiza move máis de 400 millóns de euros por ano. Ben, esta variabilidade, como se comentará, ten que ver sobre todo coas necesidades de auga do cultivo do millo, que como todo o mundo sabe, son especialmente críticas ao redor da floración, para garantir, por unha banda, unha elevada taxa de fecundación de óvulos polo polen da planta, primeiro, e despois un adecuado enchilo de grao nas etapas inmediatamente posteriores. Neste modelo moi simple, derivado das observacións de 15 anos na finca de Mabegondo, se observa a correspondencia entre o rendemento anual en toneladas de materia seca por hectárea comentado antes, coas precipitacións neste período, nomeadamente as precipitacións do mes de xullo, que vedes que se axusta intuitivamente como bastante ben. De feito, explica pois máis dun 75% da varianza observada na produción nestas condicións, a explicaría as precipitacións registradas no mes de xullo. Outros modelos, tamén moi simples, pois tomarían como variables independentes a chuvia registrada entre o 15 de maio e 30 de xuño por un lado, como primeira variable, e como segunda a chuvia do 1 de xullo ao 15 de agosto, o cal nos permite explicar máis do 70% da varianza da produción, e nos viría dicindo este modelo que por cada 10 milímetros de chuvia no primeiro período aumentaría case 200 kilos de materia seca por hectárea, e por cada 10 milímetros de chuvia neste segundo período máis crítico aumentaría casi media tonelada de materia seca por hectárea. Ben, en terreos do Pazo de Cartelos, en Carballedo, en Lugo, fixéronse campos de ensaio para ver o efecto do suministro destas doses reducidas de auga en períodos críticos do cultivo de millo, comparando co cultivo sen rega durante varios anos. Isto faise dentro do plan de transferencia tecnolóxica da Consellería de Medio Rural, coa colaboración da Fundación José Luis Taboada, a propietaria do Pazo, da Granxa Leiteira Carteiro de Trasar, que ten arrendadas estas terras do Pazo, e coa axuda tamén da cooperativa ICOS. E aquí temos un resumo dos resultados nunha das parcelas. A rega, a chegada foron de 200-260 milímetros entre mediados de xullo e a primeira semana de setembro, e como se pode ver aquí, as plantas non regadas tiñan, lóxicamente, menor porte, menor proporción de espiga, maior contido en materia seca e menor contido en amidón. O rendemento en materia seca foi evidentemente superior para as plantas regadas e a magnitude, digamos, da resposta de media foi algo máis dun 40% e oscilou en anos máis secos foi case o duplo e en anos máis húmedos foi un 20% superior. Un aspecto que nos chamou a atención é que a digestibilidade da planta enteira foi, as diferencias non foron sempre significativas, pero, bueno, numéricamente foi incluso algo superior para a planta estresada hídricamente, pois porque a digestibilidade da parte verde, como veremos a continuación, foi claramente máis alta na planta estresada hídricamente que na planta irrigada, por unha maior acumulación de carbohidratos solúveis na planta non regada. Entón, esta maior digestibilidade, bueno, pois chegou incluso a máis que compensar esta menor proporción de mazorca, non? E, en canto á resposta productiva, pois hai que sinalar que os terreos non regados nesta zona en concreto tiñan certo grau de humedade nos horizontes inferiores, polo que, a pesar de ser de textura areosa, con baixa capacidade de retención de auga, o estrés hídrico nas zonas non regadas, neste caso concreto, non era tan forte como noutras terras da contorna, pois como poderá confirmar José Manuel. Ben, como decía antes, quero chamar a atención que a maior variabilidade na composición se observa na parte verde en relación á espiga
E como se ve na pantalla, a variabilidade na composición nutricional da espiga entre plantas regadas e non regadas foi menor. Por exemplo, o contido en materia seca, vedes aquí, ainda que é algo maior para a non regada, pero numéricamente as diferencias son escasas. Chama a atención tamén, a digestibilidade da materia orgánica foi bastante constante, en todo caso non significativa, é ao redor dun 80%, e, como digo, a maior variabilidade se dá na planta verde. Por exemplo, a materia seca, vedes que é claramente máis elevada na planta non regada, na parte verde da planta non regada, e chama a atención tamén, pois, que a materia seca da parte verde é clarísimamente máis baixa que a da espiga, o cal ten que ver con estas estrategias que seguramente se farán referencia a continuación de modificar a altura de corte, por exemplo, para axustar, digamos, ben o contido en materia seca no entorno que mencionaba Enrique, ese 32-33%, e incluso de modular a digestibilidade, por tanto, o valor enerxético da colleita que metemos no silo en función das características. Na finca Robles, da Pobra de Brollón, que é unha finca experimental do Cián, no entorno do Val de Lemos, fixéronse tamén campos de ensaio para avaliar o efecto da rega, tamén con doses reducidas, en momentos estratégicos do cultivo, o efecto da rega, como digo, sobre o cultivo de millo forraxeiro e tamén noutros ensaios, os cales non me vou referir agora, de outros cultivos, de verán, como pode ser o sorgo e o xirasol, presuntamente alternativos. Este sería o diseño, este sería en concreto, pois para o millo, fixándose as dúas variedades que se utilizaron, aquí tes a data de sementeira, a densidade, a fertilización, a data de mostraxe, o estado fenolóxico da planta cando se mostreou. O volume total de auga aplicado pois foron 150 milímetros de media, é dicir, 1.500 metros cúbicos por hectárea, entre mediados de xullo e mediados de setembro. Hai que decir que aquí os sequeiros son máis duros que na finca de Cartelos, a pesar do maior contido en arxila do solo na finca da Pobra de Brollón. Non me vou parar aquí por temas de tempo, pero, vedes distintas imaxes dos campos. Aquí, como se recolle o millo para variar a produción cunha colleitadora de ensaios autopropulsada. Aquí o meu compañero Juan Valladares presumindo de millo alto, aquí sorgo, xirasol, e aquí distintas labores de procesado das mostras, separación da parte verde da inflorescencia, da mazorca, o picado, a recolección de mostra para despois as análises. Aquí o resumo dos resultados, aquí temos o millo, aquí o sorgo xirasol, que nos fixamos no millo, e nos fixamos no promedio dos 2 anos, 2017-2018, onde se observa unha resposta espectacular do cultivo de millo a rega moderada, onde, como media dos 2 anos, o rendemento da planta regada multiplicou casi por 3 o da planta non regada. E o efecto na composición nutricional foi semellante ao descrito antes, polo cal a resposta á rega en termos de extracción de enerxía ou de proteína bruta por hectárea, quitamos a proteína, pois foi semellante ao da produción de materia seca por hectárea. Tomando como contraste o traballo realizado na USC por López Cedrón para a súa tese de doutoramento, onde observou a resposta á rega na parte central de Lugo durante 5 anos, con doses tamén moderadas de auga, un pouquinho máis altas que as utilizadas nos nosos campos, pois, como vedes, foi parecida a observada en Cartelos, dependendo do ano, da humidade do ano. Por exemplo, en 2001, un ano máis húmedo, pois a resposta foi moito máis baixa que, digamos, que en anos máis secos, pero está, digamos, nese entorno. Por último, resultados en gran parcela sobre rotación realizadas en Mabegondo cun cultivo de inverno, que era unha mestura de trebos anuais con raigrás e millo como cultivo de verán durante varios anos,
bueno, isto non é un Abegondo, isto é en Cartelos, pois isto é o cultivo de inverno, xa un poquinho pasado, pero, bueno, con producións tamén relevantes de 5 toneladas de materia seca por hectárea. Bueno, pois o que observamos aquí en Abegondo é que o conxunto da rotación de cultivo de inverno e cultivo de verán andan no entorno das 20 toneladas, estes son datos de 2 anos, pero temos series de ensaios moito máis amplas que avalan, digamos, estes resultados, donde o cultivo de verán achega algo menos dos 2/3 da materia seca e da enerxía neta extraída por hectárea e aproximadamente o 50% da proteína bruta. A contribución do cultivo de inverno, alén de calquera consideración ambiental que non é nada despreciável desde a perspectiva dos requerimentos da PAC, permite, como decía ao comenzo, en certa forma tamponar a variabilidade do cultivo de verán e facer unha achega apreciável aos recursos forraxeros da explotación. E algo moi importante na nosa experiencia é que o cultivo de inverno, pois, bueno, non compromete habitualmente o rendemento do cultivo de verán, non? Mais ben ao contrario, debido á chega do nitróxeno fixado polos trebos e a mellora da estrutura do terreno. E como conclusións, que poderíamos decir? Bueno, pois existe nos sequeiros unha elevada variabilidade no rendemento do millo forraxeiro. Nós aquí, na situación dos sequeiros húmedos de Abegondo, pois vemos que pode chegar a ser de hasta 7 toneladas. A traducción de valor no conxunto de Galiza podía ser, podemos argumentar que sería de até algo máis de 60 millóns de euros, cunha marcada oscilación dependendo do prezo, evidentemente, da enerxía alternativa, non? É dicir, que teríamos que procurar fora da explotación. Outro tema, a resposta positiva do millo a rega, a esta rega, digamos, puntual e co dosis contidas, se observa de forma consistente nas distintas localidades e anos na que se fixeron os campos. En Cartelos, en sequeiros, digamos, non tan agresivos como os do entorno desta zona, o factor de resposta promedio foi de 1,4, é dicir, a productividade do cultivo regado foi 1,4 veces o do cultivo non regado e oscilou entre unha resposta multiplicar por un factor de 2 nun ano co verán seco e de multiplicar por 1,2 un ano húmido. En sequeiros máis complicados, máis duros do interior, no caso da Pobra de Brollón, a resposta promedio foi moito máis elevada, multiplicando de media por un factor de 2,6 os rendementos en rega. Nesta outra comparación cos datos que citaba da USC, o factor de resposta a rega foi de 1,6, nos verán secos de 1,2 en anos húmidos e de media 1,5 moi parecida a de Cartelos. E despois a que lle chamaríamos o take home message, é dicir, a mensaxe que se trasladaría. Recomendaríase incluir no vindeiro PDR medidas de apoio á instalación de unidades de almacenamento dos sobrantes de auga de chuvia de outono e inverno para realizar regas estratégicas no cultivo de verán. É unha medida, digamos, tan de perogrullo, tan utilizada, digamos, noutras zonas, que dá un pouco de rubor que sexa a conclusión máis importante desta exposición, pero ao mesmo tempo creo que é sumamente importante que sexa tomada en consideración. Nada máis e moitas grazas.